Los vecinos de Seixalbo son conscientes de que los proyectos están ahí, pero se quejan de que no llevan el ritmo adecuado. O punto candente que vimos a traer aquí hoxe é o Plan Especial de Reforma Interior, no sentido de que habemos de flexibilizalo un pouco máis. E ao mesmo tempo queríamos marchar daqui con un compromiso de mínimos, un texto que faga o Concello dun compromiso de mínimos para coa directiva e para coa comunidade de Seixalbo. El teniente alcalde recordaba que lo que ralentiza los diferentes proyectos son los trámites administrativos y recordó que se está haciendo todo lo posible por mejorar la situación de la zona, con actuaciones como las de las viviendas que se van a construir en Benposta, con la que se pretende dar solución a dos viejas demandas de los vecinos. Por unha banda, uns viais e o seu enfoque dentro do plan general, entón daremos unha solución a esa bella teima, e ao mesmo tempo tamén dar unha solución a un conxunto de propiedades que quedaban encaixadas